A propósito do cartel do concerto de Zahara, creo que en Toledo, eu o que vexo é a unha muller con un vestido como o que podería levar a miña veciña a un bautizo no ano 85 ou a reina Isabel de Inglaterra calquera día a unha recesión. Unha banda que tanto pode ser de Miss Teruel como pode ser da mesma reina de Inglaterra. Para ir a un acto, pero máis oficial. Unhas uñas largas como as achos, pintadas de rojo. Maquillada como unha porta. O pelo, eso sí, sencillo. Un rapaz nos brazos, así no colo. Con unha roupa, bueno, así, llana, sencilla. No, de xente de pouca coloutra. Pero vestido, tapado. E logo ten unha diadema de pinchos na cabeza. E hai un detalle importante. Nesa cinta da que vos falei, pon unha palabra que é puta. E hai alguén, algenes que se están ofendendo porque sei que eso é unha ofensa á Virgen. A ver, señoras e señores, se vos estades vendo aí nesa imaxe algo que se pareza á Virgen, igual que se ten que confesar só de vos, porque estades tendo uns pensamientos moi pecaminosos, pero vamos a ver, pero vos viste a Virgen algunha vez cunha manicura como esa, maquillada como unha porta aí de rojo, cos ollos rojos, e cunha cinta que poña puta, pero vamos a ver. A vos había que votar vos da iglesia, había que votar vos de todo, hombre. Como estades dicindo que esa muller parece a Virgen, por favor? Un poquinho de sentido, A ver si me vou ofender eu que son atea, joder. Ai, de verdad, Facede vos mirar, Non me lo dixo máis. Facede vos mirar porque tendes o pecado metido no cerebro. E sabe Dios en cantos sitios máis. Bueno, eu non vos vou dicir o que tendes que facer, porque entonces igual me decides que blasfemo eu tamén. Pero bueno, oxe, por favor, a Virgen é un ser puro, pulcro. E o niño Jesús, para empezar, solamente leva un pañal e non anda con esos ropajes, por favor. A ver, que es un niño de Biancas, hijo del Señor. Mira, mira, sacádeme de diante porque xa me poño mal, Bueno, que vaya ben. Que boa falta.